60 céntimos ao día. Cambiarás moitas vidas. ¿Quién dijo que las cosas viejas no sirven? Me puse manos a la obra, mimando cada detalle. Cuando te encuentran colesterol alto, es un bache que no ves venir. Me puse en marcha y Danacol me dio una ayuda extra. Porque además de lo que ya hago, Danacol baja mi colesterol hasta un 10%. Porque la vida es un camino maravilloso. Danacol, tú escribes tu vida. Piensa en mí. Cuando las varices te provoquen molestias como pesadez y tirantez, prueba un masaje con Trombocid Forte. Solución eficaz que mejora el flujo sanguíneo y alivia tus piernas desde la primera aplicación, permitiéndote un mejor descanso. Con Trombocid Forte te sentirás mejor. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Poder elixir entre as marcas que queres é confianza. Confianza é saber que non che van fallar. Gadis, en confianza. Ola, moi boas noites. O anticiclón trouxo por fin a estabilidade meteorolóxica, así que esta tarde foi case que de verán, co ambiente despexado en toda Galicia, zoou un pouco o nordés, refachos un poquinho máis intensos na costa da Coruña e con temperaturas que foron un pouco máis altas na metade sur de Galicia. Imaxes dese ceo limpo de nubes en Rábade durante esta tarde de martes, con temperaturas máximas que chegaron aos 20 graus. Un poquinho máis cara ao oeste, na provincia da Coruña, tamén o ceo lucía sen nebulosidade. Notábase tamén como zoaba o vento, ese nordés un pouco máis intenso na costa, como dicíamos, e as temperaturas en Ames, na zona de Bertamiráns, quedaron un poquinho máis altas que en Lugo, de arredor dos 22 graus. Pois ben, as temperaturas foron bastante máis altas en puntos de Ourense e tamén do sur da provincia de Pontevedra. Logo veremos eses rexistros dos valores máximos. Pero que hague de seguir con nos esta influencia dunha masa de aire quente que nos chega desde o sur da península e, polo tanto, seguirá facendo elevar os termómetros. Así que o que esperamos é máis sol e máis calor, polo menos nas vindeiras 24 horas, con ese ambiente que ha de lucir despexado, con réxime de brixas durante a tarde nas Rías Baixas, así que ali aliviará un pouquiño esa sensación térmica de calor, e xa a partir do venres e, sobre todo, durante a fin de semana, con maior inestabilidade, polo tanto, o tempo ha de ser máis variable. A imaxe en secuencia do satélite deixanos ver como se foron difuminando todas esas nubes que cubrían tanto a provincia de Lugo como a da Coruña durante a mañá, e despois quedou ese ambiente totalmente despexado na comunidade galega. Tan só algunhas nubes amoreadas contra a zona de Viana e tamén pola zona do Xurés, pero que non trouxeron maior consecuencia. As temperaturas máximas foron hoxe ben altas, por certo, na zona do Ribeiro. Chegaron aos 29 graus en Leiro, pero é que a máis tiñamos temperaturas modestamente altas en puntos das Rías Baixas como o Grove, por exemplo, onde chegaron aos 25 graus, e na provincia de Pontevedra marcaronse eses 25 tamén en Soutomaior. Na provincia de Lugo, as máis altas, as temperaturas máis altas, estiveron polo sur, por exemplo, en Pantón chegaban aos 24, e na provincia da Coruña tiñamos temperaturas por enriba de 20 en Carnota, en Boiro, en Melide, e despois en Carballo, Narón ou Cariño quedaban xa cuns valores por debaixo dos 20, pero o ambiente foi igualmente agradable. Vemos a previsión para esta vindeira madrugada, ceo prácticamente despexado, ese vento de componente norte que seguirá zoando un pouquiño máis intenso na costa, e despois xa durante a mañá volveremos ter ambiente despexado. Mellor dito, volveremos non, porque hoxe tiñamos algo de nebulosidade, pero durante a mañá do mércores esas nubes afectaránlle como moito o extremo norte de Galicia, e demais tampouco se prevé demasiada néboa, quizáis algún neboeiro en puntos do interior de Lugo. Seguiremos con influencia do nordés, sobre todo na costa coruñesa, e as temperaturas mínimas, pois, sen cambios significativos, poden ascender un pouco nas comarcas limítrofes co litoral atlántico. Durante a tarde,
ambiente que seguirá despexado, aínda que poida que entren algunhas nubes, pero serán de tipo alto en puntos do oeste da Coruña, tamén das Rías Baixas en xeral poderían estenderse cara a Ourense, pero sen maiores consecuencias. O nordés ha de zoar un pouco máis intenso entre Santo Adrián e Malpica e Fisterra, con intervalos de forza 6, así que ollo porque ali habemos de ter forte maruxía. E ese ascenso das temperaturas máximas pronosticado en Ourense poderían chegar aos 28 graus, na Coruña e en Ferrol tamén han de notar o ascenso térmico, con temperaturas que han de andar entre os 22 e os 24 graus, e en xeral temperaturas tamén bastante altas en Pontevedra ou en Vigo, onde os termómetros, segundo a previsión, poden albiscar os 26. Eso ao pronóstico para mañá, manda a estabilidade meteorolóxica, temos ese anticiclón de 1035 milibares onde as illas británicas, polo tanto freando as borrascas do oeste do Atlántico, e para fin de semana móvese un pouco o anticiclón e iso fará que se vayan acercando as borrascas á Península Ibérica. Non os modelos non amosa que vayan entrar as frontes, en todo caso, e xa que estamos case que moi pretiño do verán, esas frontes iránse desfacendo na súa viaxe polo océano cara as costas peninsulares, pero sí que acabarán afectando polo menos en forma de nebulosidade. E poida que teñamos algunha chuviscada tamén entre a madrugada do sábado e a do domingo. Ímolo vendo con calma e con máis detalle. Xoves teremos xa ese avance de nubes, pero serán nubes de tipo alto, seguiremos aínda así con esa influencia da masa de aire quente, polo tanto non hai cambios nos termómetros e en xeral o día prevese tamén novamente xeitoso e bastante luminoso. O venres teremos máis nebulosidade de tipo baixo e ademais unha novidade é que aproximaránse as brétemas a puntos das costas de Pontevedra, así que ali descenderán os termómetros, sobre todo nas Rías Baixas, aínda que poida que ascendan as temperaturas en puntos do leste do país. E esa masa de aire quente ha de favorecer a nebulosidade de evolución, polo tanto, teríamos tamén amagos treboentos nas montañas do leste. Durante a xornada do sábado albiscamos un día máis gris, polo menos na vertente atlántica, e mesmo podería caer algunha chuviscada. Canto máis cara ao leste, pois ambiente despexado, pero pola tarde medrando esa nebulosidade de evolución e, polo tanto, aumentando tamén esa posibilidade de treboadas con aparato eléctrico. Non se prevén demasiados cambios nas temperaturas, quizáis lixeiros descensos, e como falábamos, ese ambiente variable parece que se vai prorrogar tamén durante a xornada dominical, pero tempo teremos de ir afinando este pronóstico. Facémonos eco hoxe no noso Twitter dunha iniciativa que o Fondo Mundial para a Conservación da Natureza puxo en marcha a través das súas redes sociais. Estamos na Semana do Ambiente e esa iniciativa diríxese precisamente aos máis pequenos das casas con consellos para axudarlles a preservar e a conservar a natureza. Eses consellos, tal e como estamos vendo, pois axúdanse dun dos persoaxes infantís máis coñecidos por Peppa Pig, así que se queren botenlle unha ollada para ir vendo cales son esas iniciativas que desde as casas podemos poñer en marcha para axudar a mellorar a conservación do ambiente. Fotografías como esta que nos enviaba desde Pontedeume Marga, que deixaba ver sobre ese ceo, sobre o Castelo dos Andrade, pois esa nebulosidade mesta que tivemos durante a mañá, pero que se foi desfacendo. Ambiente na Illa da Arousa, con ata 25 graus de máxima nesta tarde. En Ponteareas tamén temperaturas de ata 25 graus, contraste, por certo, con este ceo tan despexado, pois co ambiente que tiveron durante as festas do Corpus, que lles estragou un pouquiño ali o tema das alfombras. Vila de Cruces, no interior de Pontevedra, tamén con temperaturas de ata 22 graus. En Valdoviño quedaron nos 18, o ceo despexado pola tarde, algo de brétema de fondo. En Alanzada, no Grove, tamén xornada de praia, malia ese vento un pouquiño moderado e con temperaturas de ata 25. Aquí o deixamos. Que pasen moi boa noite. Adeus. Estes son Plácido e Serena, a tranquilidade en persoa. Decidiron que as sorpresas lle las dé a vida, non o banco. Coa tarifa plana Seguros de Abanca,
Agruparon os seguros, dividen o pagamento en 12 meses e pagan o mesmo cada mes. Sen xuros nin comisións. Fai como eles en abanca.com. Viaxar con Ayuda en Acción a Perú permitiume coñecer a familias que viven na máis absoluta pobreza. Pais e nais que nin sequera poden darlles aos seus fillos a alimentación que necesitan. Ellos no comen carne, comerán una vez, 2 veces al mes. Pescado tampoco no comen. Necesitamos a túa axuda para mellorar as condicións de vida de moitos nenos e nenas que merecen unha oportunidade. Co teu apoio, poderán ter unha educación de calidade e mellorar a súa atención sanitaria. Solamente tenemos lo esencial para curar resfríos, gripes. Dende aquí, con esta rapaza tan linda, eu fagolles un chamamento de solidaridade. Apadriñen, porque de verdade que paga a pena. Desde sempre, valoraches o máis natural. Por iso hoxe elixes Argal Bon Natur e non te conformas con menos. En Argal cortamos en liscos as mellores pezas. Nótalo nese lisco tan distinto, en ese sabor tan natural como recén cortado. Argal Bon Natur, natural en todos os sentidos. Carlos e Xurso necesitan un alivio rápido contra o ardor e a acidez de estómago. Por iso utilizan Gaviscon Forte Dobre Acción. Actúa de 2 formas. Combate a acidez e crea unha balsa protectora que impide que os ácidos suban cara ao esófago, aliviando así a sensación de ardor. Alivio do ardor e da acidez todo nun. Novo Gaviscon Forte Dobre Acción. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Hace unas horas no sabía si iba a poder aguantar el largo vuelo que tenía por delante. ¡Uy! Por los pelos. Y tampoco mi dolor de espalda. Por suerte, esta mañana me apliqué Voltadol Forte. Su exclusiva fórmula penetra dentro del foco del dolor, proporcionándote hasta 12 horas de alivio. Voltadol Forte, la alegría del movimiento. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. As eleccións xerais están cerca. Se vas estar lonxe ou por algunha outra razón non podes acudir a votar ese día, podes votar por correo. Solicita ata o 16 de xuño a documentación necesaria en calquera oficina de correos. Recibirala gratis no teu domicilio. 26 de xuño, eleccións xerais. O correo pode achegar o teu voto. Ministerio del Interior, Gobierno de España. 1, 2, 3. Llega la fiesta del verano con Chin Chin Diaflelu. 1, 2 y 3 pares de gafas. Con Chin Chin, tu segundo y tercer par de gafas por €1 más. El tercero para ti o para quien tú quieras. Este verano, disfruta por 3 con Aflelu. Era visto. Divorcio de convenencias. Moncho, telegrama da madriña Remedios. Que tan pretenciosa é a vella esa, meu. Para insultarme chegáballe ben un WhatsApp ou un SMS. Mira, hola, nena, stop. Estou nas últimas, stop. O doutor di que é cousa de días que deixe este mundo, stop. Ai, Moncho, que está morrendo. Temos 2 motivos para alegrarnos. O primeiro, que a vella Remedios, sempre que me ten diante, aproveita para chuspirme na cara. E segundo, é moito máis importante, que a vella está podre de cartos. E Elvira é a súa única herdeira. Pois tanto, a gasolinera, o apartamento de Sanjenjo. Ricos, Moncho, imos ser ricos. Vou buscar así da champañada para celebrarlo. Espera, que siga, a ver que di. Así que che comunico unha cousa, stop. Borreiche do meu testamento por ter casado co pandorco de Moncho contra a miña vontade, stop. Deixolle todo ás monxas. Que todas as monxas? Para que queren as monxas unha gasolineira e un estanque? Que vai ser, Moncho?
para vivir a vida de luxo e glamour que me correspondía a mí se non tivera casado contigo. A mí non te veñas, que eu non teño culpa de que a vella non che deixe nada. Ai non, é logo porque me deserdou. Xa mo dicía ela, se casas con ese pandorco non vas ter máis que miseria e disgusto. Eu casei contigo porque teu pai me puxo a escopeta adiante, senón... Ai, sí. Pois non terme preñado do ajortoiro ese, Pensar que se agora estivese solteira estaría nadando na ambulancia. Que pasou? Nada, tú nai, que di que é unha desgraciada por culpa do noso matrimonio. Como se fose a única que ten que cargar con esta cruz. Non sabía que fosedes tan infelices. E que, ides vos divorciar? Cala a boca, payaso, como nos vamos divorciar? Pero ti... Ainda que ben pensado, igual o divorcio é a solución ao noso problema. Pero ti toleaches, Moncho. Eu dixen todas esas estramonías porque estaba envelenada polo disgusto, pero eu non me quero divorciar, A ver, Elvira, falo dun divorcio de mentiras, entendes? Escoita, ti chámala bella, dille que nos divorciamos, entón ela queda contenta e méteche no testamento de cabezas outra vez. Así que borra, todo pa nós, vive a vida loca. Non, pero a bella é lista como un allo, non? Ela a querer averiguar, preguntar ao rapaz, quererá ver os papéis do divorcio. Non. Agora que, se nos divorciamos legítimamente... Como legítimamente? Claro, nos divorciámonos polo legal, E unha vez que ela me volva a meter no testamento, cando morra, todo listo. A ver, quieta aí. Descasamos para volver casar. Como as estrelas de Hollywood, Monchiño. Pero hai que ir con moito cuidado para que a madriña non se decate de que isto é unha montaxe. Veña, trae papel e lápiz que hai moito que planificar e temos pouco tempo. Como traballa esa cabeza a hora de argallar estratagemas, Mirade que plan máis rotundo. Punto 1. Formalizar os papéis. Divorcio express, aquí o tendes. Moito máis rápido e fácil que darse de baixa na compañía do móvil, onde vai parar. Punto 2. Cese da convivencia. Aí te quedas, amargada. Que te vaya bonito, mamalón. Punto 3. Falar con neno. Nené, divorciámonos. Marcho da casa. Era visto. E con quen quedo eu? Quedas aquí con mamá. Pero cada 2 fins de semana vou vir buscar eu e ves comigo para a miña casa. Que casa? Punto 4. Atopar unha nova vivenda. Aluguei un chalé rústico e moi económico ali xunto ao punto limpo da Choupana. O demais deixeillo todo a Elvira. A casa, o coche... Bueno, todo menos o garaxe e a desbrozadora. Ata aí podíamos chegar. Punto 5. Espallar a noticia aos 4 ventos. O noso matrimonio, don Anselmo, xa non había nin gota de amor, nin de comprensión, nada. E como o rapaz xa está criado, pois, tomamos a decisión de mutuo acordo. Claro que sí. Estas cousas, antes ou despois, teñen que pasar, Moncho. Está escrito. O que non acabo de entender é como Elvira foi capaz de aturarte tantos anos. Claro, xa ve, a vida, Pero mellor así, Mellor así, agora cada un polo seu lado, Veña, vuela paloma, ti por aquí eu por alá. Se cadra, quen sabe, ainda estou a tempo de atopar a alguén que me faga coñecer o amor verdadeiro. Home, claro, seguro que sí. Elvira tamén. Falta de amor e incomprensión. Xa sei que eses non son motivos para o divorcio, pero no punto 6 de Elvira pon non dar explicacións precisas sobre as causas da ruptura. Mellor deixar que a xente invente o seu gusto. Como cho digo, divorciáronse porque Moncho e Sarasa perdido. Non hai máis que ver con que olliños lle mira ao meu Anselmito. Que está dicindo, dona Hortensia? Que Moncho é gay? Entón que lle fixo fillo a Elvira? Pois quen vai ser? Pepe Pistolas ou Butaneiro. Non hai máis que ver a Kevin e Cuspidiño a el. Razón, é que son cuspidiños. Como andan as cabezas, amigos? Punto 7. Finxir que cada un está refacendo a súa vida por separado. Non sabedes lo ben que se está andando en calzóns pola casa adiante todo o día. Bueno, pues que sí, pero ti non, Lino. Abotando peidos libremente, Sen que che boten a bronca. Pois alégrome por ti, home, Vivindo a vida a tope. Claro que sí, home, claro que sí. Non ves que esa muller non te merecía? A verdade, claro, normal que tuvera falta de mambo por culpa das túas inclinacións sexuais, pero non me parece a mí motivo para divorciarse tampouco, Que inclinación falas?
Moncho, non te disperses e céntrate nos consellos que che estábamos a dar, Hai en Santa Comba un local que lle chaman o Palomo Cojo, que sei que é de moito ambiente, como dicimos vos. Nos quen. Fora caretas, Moncho, que estás entre amigos, que tens que refacer a tua vida, sair, coñecer xente... Bueno, como foi a tua ex? Como foi a miña... Elvira anda coñecendo a outra xente. Home, Moncho, carallo, coméntase por aí que desde que marchache ti da casa que non pareces o Gama e Modorra, macho. Que non paran de entrar ese tipo. Punto 8. Ignorar os comentarios malintencionados producto do lerchismo da xente. Vale, eses son comentarios sen fundamento, porque serán comentarios sen fundamento. Ou non? Un cubata excelente, Elvira. Mi mamá fai moi ben os cubatas. E os callos tamén, que... Sí, nené. Anda, vai ao teu cuarto a xogar os marcianitos, que mamá e eu necesitamos un momento de intimidade. Non, o neno está ben aquí. Ajá! Así que era certo, que fai vostede aquí? Eso digo eu, que faz ti aquí? Tranquilo, don Anselmo. Moncho está aquí porque ven a por Kevin. Que? Non, que hoxe non me toca, Ai, mas non pixe con papá o cortello ese. Foi a mochila que te revento contra a parede. Veña! Se nos desculpa, don Anselmo, Moncho máis eu temos que falar que aínda non me pasou a pensión. Desalmado. Que quere que faga a miseria que me paga? Elvira, se te sintes acosada, non dubides en chamarme. E ti... Que comedia é esta? Que queres que lle faga? Veme facer as beiras todos os días. Pero mira, mellor así, porque vai ser máis fácil convencer a madriña Remedios de que estamos separados. Convencer a quen, Elvira? Convencer a quen? Por favor, levamos 2 meses así e ainda non se sabe nada dela. Tes que ter paciencia, meu rei. Paciencia. Mira unha cousa. Xa que andou por aquí, podíamos subir arriba a mandarlle uns zambombazos así, pero duramente. Que ti te le achas, Moncho? E descubriron toda a comedia. Espera un pouco máis, home. Logo de lavar a roupa xa nin falamos, non? Paciencia. 2 meses, amigos. 2 meses divorciado, Sen unha muda limpa, ni unha comida decente, ni un triste arrumaco de miña Elvira. Non sei se paga a pena sacrificarse tanto para chegar a millonario. Pois cá, pon os callos que estou da pisa da gominola hasta a punta da gaita. Obra mía. Pero cheiras mal, Moncho. Home, despois de encorgáis son os tequermiques co tema da higiene. Toma, Moncho, o recibo da contribución. Leva yo, Elvira, que o orixe non vivo. Logo se ayudarei cando lle leve este telegrama que lle chegou desde Vigo. Trae pa aquí, que é da bella, é da bella. Moncho, que é un telegrama, hai que entregalo un má. Moncho! Mirade pa aquí. Hola, nena. Stop. Entereime do teu divorcio e metincho outra vez no testamento. Stop. Sigo deixándolle todo ás monxas. Pero agora coa condición de que recen pola túa alma de pecadora divorciada. Mira! Pero ti outra vez! Nai, que apariu? E quen contaba con isto? Como nos podemos equivocar desta maneira? Tranquila, cariño, hai cousas máis urxentes que resolver antes que poñernos a revisar as fisuras do teu plan. Veña, pasa para arriba. Que? Irán discutir outra vez polo da pensión? A mí que me conta. E dígomos unha cousa, amigos. Nada como un divorcio de cando en vez para reactivar a paixón no matrimonio. Isto non hai diñeiro que o pague, Elviriña. Ai, Monchiño, por Dios. Ai, que ingreso. Ti pensas que están falando da pensión? Seguro, non ve que están falando de cartos. Ao final, a cousa non saiu segundo o plan previsto, pero polo menos rematou con final feliz. Elvira máis eu volvemos casar dentro de 2 semanas, amigos. ¡Alegría! Esta é a invitación para a bella Remedios. A ver se cando a lea morre co disgusto. O neno saltón.
fíxate que ben. Kevinciño, por favor, levas toda a tarde do Noso Señor aí cos marcianitos, ó. E que queres que faga? Eu non teño nada menos que facer, Ai, que falta de ansia. Cando eu era da tua edade, faltabanme horas do día para facer cousas, Que íbamos por aí a facer pinchacarneiros, íbamos ao río a buscar ras para meterlle pitillos na boca e que reventara, lembras? A tirarlles pedras aos gatos. Un pouco de actividade, home, un pouco de actividade que che fai falta, que estás na idade de botar toda esa, de desfogar esa ansia que levas aí dentro, veña. Bueno, vale. Sí, seguramente teña razón. Home, non vou algo máis de actividade, vou á habitación a xogar o Assassin's Creed Unity, que é de acción que de saltar e explore, Venga, claro. Ai, mira para aí como me ten isto. Pero mira para aí como... Mira que cu que non o dá levantado do asiento. Hai que poñer ao rapaz a facer exercicio, que se está poñendo gordo como un odre. Vai falar. E alá fun eu. Que remedio. Que, nené, aquí andas? Aquí botando unha partida ao Assassin's Creed Unity. Está ben, home. Pero mira unha cousa, nena, ti non pensas que deberías levar unha vida un pouco máis activa? Activa de que? Parece pouco que hoxe pola mañá pasase 3 circuitos do Drive Club. Eu que matase 300 narcoterroristas no Call of Duty Hardline, E que me dis dos partidos que ganei no Ultimate Team que teño no FIFA? Está ben, home, eso está ben, pero é que eso son actividades propias do cerebro, como quen di, intelectuais. Pero non podes exercitar só o cerebro, tens que mover tamén o corpo, senón vas a acabar como o científico Stephen Hawking, nunha silla de rodas e falando cun maquinillo. Que queres dicir? Non queres dicir, home, que tens que mover o corpo, tens que facer outras cousas que non sea xogar aos marcianitos. A ver, a ti que deporte che gusta máis? Pois a min dáseme bastante ben o tenis. O tenis sí que se me dá moi ben, Está ben. O tenis, bueno, onte machaquei, o sea, onte ganei un partido, ganei yo a Nadal, O sea que... Non, home, que non é ese deporte. Falo xo dun deporte legítimo de verdade, eu que sei fútbol, tal, non dos máquinas dos marcianitos. Pois, non sei. A mí gustame moito saltar. Saltar, gustame moito, por exemplo. Está ben, saltar, está ben, quen contaba. E que tipo de saltos che gustan? Salto de longitude, de altura, de trampolín? Que altura? A mí gustame saltar de arriba para baixo, papá, así como se salto toda a vida. Me estás contando, gustame iso. Saltar. Para facer eso non se require nin moita concentración, nin estar nunha gran forma física. O idóneo para o túzaro de Kevin. Así que fun de cabeza ao Chino Yun a ver se tiñan o equipamento necesario para a práctica do deporte de saltar seguido de arriba a baixo. E sabedes que, amigos? Tíñano. Está claro que o que non teña o gran xigante asiático non o ten ninguén. Mira como salto! Moncho, que estramonía esta de comprarlle ao rapaz a cama elástica esa? 29,99 no Chino Yun, Elvira, non son cartos, por favor, E o tes, metido de cabezas no deporte este de saltar seguido de arriba a baixo e viceversa. Ai, Monchiño, pero desde cando saltar a lo loco é deporte? Pois desde que o vólei praia femenino deixou de ser un espectáculo erótico para converterse nun deporte olímpico. O que carallo sei, Elvira? Que vai dar? Agora chamanlle deporte a calquera cousa que che faga suar. Ai, non, suar sí que suda, Arre, carai. Mira, sabes que? Dígoche máis. Prefiro velo aí saltando todo o día como a un tolo a que anda nos porros. 4 horas despois, aí me conta de que igual o deporte de saltar seguido de arriba a baixo é menos prexudicial que andar nos porros. Pero non é menos aditivo, Non sabedes lo enganchado que está Kevin ao tema este. Moi ben, nené, moi ben, pero para un pouco e ven comer, anda. Ai, que agora non podo, aquí non podo parar de saltar. Que maneira de obsesionarse cas cousas, Monchiño, a cuspidiño a ti, Pero mira, somos da raza dos entusiastas. Vai no fenómeno humano. E por que non lle levas algo de comer, o que vai quedar no chasis saltando da maneira? Tá razón, vou levar sopa. Onde vas coa sopa, home? Que queres, que a coma con palliña? Mira como está saltando. Tamén ten razón, É que comida é a sopa para un deportista. Vou levar un bocadillo de nocilla que está perdendo moita caloría de nuestro señor. Ajá. Mira! Ai, mira, mamá, mira como salto.
hai que facer algo. Mañá mesmo falo con el. E ao día seguinte fun falar con el. E non o ides creer, amigos. Pero a primeira hora da mañá o tipo xa estaba pegando chimpos. Veña, nené, baixa de aí e ven tomar a sopa de colacao que rufían. Pois se me podes traer así unha palliña, pois mellor, porque así que con cava pois me poñas perdido, Que palliña, payaso? Mira, xa está ben de extremonías. Sácate de aí e directo á escola de cabezas. Que non quero, home, que non quero. Que a partir de agora na miña vida o que quero facer é saltar. Ese foi o objetivo que me marquei na vida. Que objetivo, payaso? Claro, se estás todo o día saltando de arriba para baixo que si non vas a ningures. Pois iso é o que quero facer, ir a ningures. Quero estar aquí, que é o sitio que quero facer. Unha vez que estou a gusto... Claramente é unha regresión evolutiva do Homo sapiens ao insecto saltador máis coñecido como saltón. E como non saques a Kevin de contado diso, vai acabar como acaban todos os saltóns, devorado por unha rá ou por unha mantis religiosa. Pois non estou de acordo, porque se é a súa vocación eu creo que o hai que apoiar, entendes? Porque con algo de sacrificio e un pouco de disciplina eu creo que o Kevin pode chegar lonxe no deporte ese del de saltar de riba para baixo un punto fixo. Ese deporte non existe, Puskas, acábalo de inventar. Claro que o sei, Ramona, pero alguén lle tiña que poñer nome, non? Eu que quería que fixese un pouco de deporte, home, pero un deporte legítimo, non unha extremonía esa de saltar ao loco. A ver, papá Moncho, non existen deportes legítimos nin deportes ilegítimos. O que existen son deportistas sensatos e deportistas histriónicos. Que cita tan aquelada, Ramón. Vou apuntar para min. Que é tú ou...? Non, e de unha deportista que entregou a súa vida a saltar. E da miña curma é Nadia Comaneci. Como? Es curma de Nadia Comaneci, a famosa ximnasta rumana? Sí. Era, bueno, é a parva da familia. E tamén a máis desgraciada de todo o meu país. Ai, será desgraciada, será, pero está chea de medallas e de cartos a tipa. Iso pode ser. Ela entregou a súa vida a dar salto. En apariencia, ela parecía feliz porque saltaba todo o día. Pero saltar non a facía sentir realizada. Porque saltar non dá felicidade. Fallo saber o teu Kevin, papá Moncho. Que tan sabia é esta Ramona. Mal é que eu non sabía como transmitirlle esa idea tan profunda ao túzaro do meu fillo. Así que lle pedín axuda á persoa máis persuasiva de todo o Lameiro. Sabedes de quen falo, non? Ei, mamá! Mira como salto! Mira! Que cruz! Que barbaridade! E dicides que leva moito tempo así. Xa vai para unha semana, creo. Bueno, é normal que unha mente primaria como a que ten o vosso fillo se deleite nunha actividade tan básica e monótona. O que non acabo de entender é que queredes exactamente que faga eu. Que a niña salta máis rápido, máis alto, non sei. Non, don Anselmo. Con que o convenza de que pare, xa chega. Claro, só iso. Que? Mire, don Anselmo, mire como salto, mire. Ai! Quen contaba con que a solución definitiva ao problema fose tan simple? E cando digo definitiva non exaxero, Kevin rompeu a perna por 3 sitios. E agora ten que estar unha boa temporadiña lonxe da práctica deportiva. Que pasa, campeón? Que tal a perna? Ai, que ya ves, estate quieto que me desconcentras, Anda, tranquilo. Así que volviches de cabezas aos marcianitos. Pois mira, dixo unha cousa. Alégrocheme ben de que te quitaras o vicio de saltar. Non me quitei de saltar, Agora estou metido de cheo no salto virtual. Este xogo chamase Ultimate Jumper, que é o último saltador. E este consiste en darlle seguido así ao botón para saltar e se paras, pois quedas eliminado. Está ben, home, está ben. Ti dalle aí, mira, así polo menos non corre o risco de romper os osos. Non te creas, que eu creo que este dedo xa está a puntiño de romper, pero bueno, ainda me queda Definitivamente, non sei se animalo a que se bote de cabezas aos porros. A ver se así lle quitamos a obsesión esa que ten co deporte. Boas noites, amigos. Mira ti, estaba tan feliz que ia mercar unha cana de pescar e non puido ser. E logo, que foi?
Bah, non me lembrei do seguro do coche que toca este mes. E alá foron 500 euros. Así que nin cana, nin carrete, nin carallo. Normal. Mira, estes sí que son listos. Mira o que fixeron. Imos facernos o mesmo. E pro vindeiro mes, cana nova. Plácido e Serena agruparon os seus seguros con a banca. Pagan todos os meses o mesmo e así evitan os sustos das cotas anuais. Ademais, poden aforrar ata un 7%. Pregunta pola tarifa plana seguros de Abanca. Que escoitaches un locutor? A ver, aguai nas casetas. Tarifa plana de Abanca Seguros. Plácido e Serena xa a teñen. Fai coma eles en abanca.com ou en calquera oficina de Abanca. Prueba el nuevo Corega Acción Total, el fijador que te da hasta un 38% más de fuerza en la mordida. Y eso significa mucha más acción para tu boca. Vive a tope. Nuevo Corega Acción Total, para una mordida un 38% más fuerte. Nueva máscara de pestaña Rimmel Wake Me Up con vitaminas y extracto de pepino. Despierta tu mirada. Su cepillo de precisión envuelve cada pestaña proporcionándoles volumen y longitud. Mirada despierta. Nueva Wake Me Up máscara de Rimmel London. Y ahora descubre el nuevo Supergel de Rimmel London. Hasta 14 días de duración. De Rimmel London. Donuts. ¿Cuál te apetece hoy? Donuts glacé. Donuts bombón. Donuts avellana. Y ahora refréscate con el nuevo Donuts Citrus. Mira, yo no te voy a decir que Mencía o que Ribeiro. Aunque lo piense, aquí hay una cuestión. El concepto es el concepto. Y esa es la cuestión. En Viña Costeira levamos case 50 anos elaborando o mellor viño do Ribeiro. Agora, co mesmo espírito de sempre, sacamos o noso Mencía de Valdeorras. Porque para nós, o importante é o concepto. El concepto. A los hechos, me repito. Viaxar con Ayuda en Acción a Perú permitiume coñecer a familias que viven na máis absoluta pobreza. Pais e nais que nin sequera poden darlles aos seus fillos a alimentación que necesitan. Ellos no comen carne, comerán una vez, 2 veces al mes. Pescado tampoco no comen. Necesitamos a túa axuda para mellorar as condicións de vida de moitos nenos e nenas que merecen unha oportunidade. Co teu apoio, poderán ter unha educación de calidade e mellorar a súa atención sanitaria. Solamente tenemos lo esencial para curar resfríos, gripes. Dende aquí, con esta rapaza tan linda, eu fagolles un chamamento de solidaridade. Apadriñen, porque de verdade que paga a pena. Esta semana Land Rover vaise de vacacións. E queremos facer o mellor programa de todos. ¿A usted le gusta la música? Y prefiero una costilleta, pero bueno. Mañana el tiempo será lluvioso. Esto provocará que la humedad afecte gravemente su casa. Infiltraciones, condensación, capilaridad, salitre. Desde hace 50 años, Murprotec soluciona definitivamente sus problemas de humedad. Pida su diagnóstico completo y gratuito llamando al 910 35 38. Llame antes de que sea demasiado tarde. Ofertones al límite en Rapimueble. Composición apilable 125 euros. Chaislon 389 euros. Dormitorio de matrimonio 249 euros. Aprende a comprar barato con Rapimueble. Ofertones al límite en Rapimueble. Busca tu tienda en rapimueble.com y redes sociales. Para un pai ou unha nai, o benestar do seu fillo ou filla é o máis importante do mundo. Eu non soportaría que o meu fillo pasase fame, que estivera enfermo e non recibise tratamento médico, que tivese que traballar e non puidese ir á escola. Millóns de pais e nais no mundo ven aos seus fillos privados dos dereitos máis elementais. Fai algo. Axuda. Chama ao 985 85 88 e colabora con Ayuda en Acción para cambiar a vida de algún deses cativos. Xa está ben. Ti viches o recibo de luz. Como se aproveitan? Pois mira, amiguiño sí, pero a vaquiña polo que vale. Pois sí, a vaquiña polo que vale. Por só 3 euros ao mes de servizo, contrata a enerxía da túa casa a prezo de custo. Elixe Xenera, chamando 900 600 116, avaquiña.com.
As eleccións xerais están cerca. Se vas estar lonxe ou por algunha outra razón non podes acudir a votar ese día, podes votar por correo. Solicita ata o 16 de xuño a documentación necesaria en calquera oficina de correos. Recibirala gratis no teu domicilio. 26 de xuño, eleccións xerais. O correo pode achegar o teu voto. Ministerio del Interior, Gobierno de España. Hace unas horas no sabía si iba a poder aguantar el largo vuelo que tenía por delante. Uy, por los pelos. Y tampoco mi dolor de espalda. Por suerte, esta mañana me apliqué Voltadol Forte. Su exclusiva fórmula penetra dentro del foco del dolor, proporcionándote hasta 12 horas de alivio. Voltadol Forte, la alegría del movimiento. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. ¿Pero, tía? Disfruta de una experiencia un zoom más intensa. Chips Ahoy Extra, un zoom más grandes, más irresistibles, una explosión extra de sabor. Nuevas Chips Ahoy Extra pepitas y extra tiernas. ¡Ole tus Ahoy! Pressing catch. Cuidado, chivo chingado, cuidado que Willy Barranco ainda non está morto, non lle dea las costas. Agora, vai, aí, Barranco, dalle duro. Ai, o tes, Barranco é o mellor, o máis grande. Barranco ten o día, pero, por favor, chivo chingado ten moitos máis recursos. Agora, se falamos de técnica pura, aí sí que non hai quen lle chuspa o doutor Bronco, que non ten rival. Aí vai, outra vez. Quietos aí, tranquilos, que xa sei que isto merece unha explicación. Resulta que Puskas chantou unha parabólica nova. E agora entra no Sacañón un canal mexicano de pressing catch. Ou como din eles en mexicano cerrado, lucha libre, non sei que carallo quere dicir, pero é igual de violenta e apaixoante que o noso pressing catch de toda a vida. Unha, dúas, e tres! Toma! Allá un chivo chingado! Unha outra volta, Puskas, para celebralo. Que gran combate, amigos. Dos millóns do mes. Agora, tamén vos digo unha cousa. A mí non se me ocurre ningún deporte máis nobre e honorable que a lucha libre mexicana. Pois pensar que hai xente que di que todo isto é mentira. Desgraciados. O que había que facerlle esa xente é subilos ali á lona e que lle digan a Chivo que o dele conto. E cando tiveron os dentes no chan, despois habían de falar. Xente moi amiga de falar sen saber, home. Normal, Moncho, é un deporte de fora. E aquí, sacándonos a nós, non hai cultura do pressing catch. Sí, señor. Imaginade volver un combate destes en directo. Eu que sei, aquí, en España, que viñeran aquí. Bueno, Galicia. Hola, Meiro. O aquí, na de Puskas. Bueno. Ok, eu apartaba todas esas mesas que total non as utilizo e había un sitio caralludo, 10 minutos despois, o Puskas xa era o Puskas Arena, a produtora de eventos de pressing catch. Na do Chino Yun hai disfraces a tomar polo saco, ben o sabedes. Eu vou ser o Capitán Matanza. A inteligencia do porco e o instinto asasino do matachín. Pois eu vou ser Caña Mortal. En homenaxe a Caña de Herbas. Chilládelo, non? Bueno, eu non me vou no pensar con tempo, pero o que vos digo dende agora é que necesitamos un malo, un villano, un malvado que enfrontarse. Lino, por favor, ese tema deixo mo amigo. Lameiro temos malo oficial desde hai moito tempo, se o saberei eu. Pero vamos a ver, Memo, como te atreves a vir aquí a miña casa a propoñerme semellante cousa, imbécil? Pero, vamos a ser moi tranquilo, Os golpes contra a lona non doen tanto como parece, Se me dio formigón, xa é outra cousa, pero... Xa o sei, idiota, xa o sei. Eu, como calquera fidalgo español, podería soportar suplicio e tortura durante horas, días, meses, anos e sin pedir papas. Pero non se trata diso. É que non vai coa miña personalidade facer de malo. Non, por suposto que non. Eu serei o árbitro. O árbitro. A fichaxe do árbitro foi importante, non digo que non, pero aínda precisábamos un malo para mallar nel, máis que nada para que Puskas non mallasen todos nós. E a solución tiña adiante dos meus ollos. Pero se prácticamente é todo teatro, nené. Pero que teatro?
teatro si están saltando uns enriba doutros así en plan... Vale, tate quieto. Fan así porque é teatro, pero do bo. Non como o cativeiro que fan en Santiago. Na mentres, a semade. Ese non. Este é teatro do bo. Xa, pero estás seguro que non doi? Que vai doer, home, que vai... Mira, sabes que temos preparado un traxe de tartaruga ninja. Que dis? De ninja? Sí. De ninja? Uah, xa estou vendo, de ninja aquí. E pa aquí, Pola mañá, maldito traxe tiña. E pola tarde xos tiña todos, Así porque tan rápido traballan eses costureiros que están ajochados no galpón subterráneo. Ai, a productividade oriental, Montes. Ali non andan a perder o tempo con sindicatos, esas caralladas. Como Calido Anselmo, se están aquí. Está calado e pon o traxe. Preparadevos porque esta visión non vai ser fácil de esquecer. Por primeira vez en Lameiro, o Puskás Arena ten a honra de presentar a 3 loitadores de categoría mundial. Impresionante, señores, impresionante. Así, arriba cabeza desafiantes, perfecto. Esta noite, no Puskás Arena, gran velada de pressing catch. Comeza o espectáculo. Ei, Moncho, non esqueces a Kevin. Tranquilo. Mira, xa lle levo aquí o disfraz de tartaruga mutante. Falta lle vai facer a cuncha. Que lle vas decir a Elvira? Porque se cadra non lle gusta moito que andemos vallando no fillo. Seguro que non. É igual. Elvira, boca calada, Que carallo, Elvira vai aturar o que eu lle diga, sí, señor. A ver quen leva os pantalóns nesta casa. Elvira, por favor, mira, é unha festa de disfraces, unha inocente e infantil festiña de nada. Xa, o que eu non entendo é por que non pode ir só a casa de Milucho, está cansado de ir só. É porque vai ser, Elvira, parece mentira. Mira para aquí, con esta pinta de mutante que ten, o primeiro que o vexa descargalle unha batería de perdigóns entre concha e espalda. É por protección, xa sabes, ti tranquila. Está ben. Oiches, pero ti nada de fumar porros que sorprende e herdes en un momento, pero isto é unha falla. Vale. Veña, vamos. Nene, veña, arranca, Ala, pasou ben. Espabila, home, espabila. Que noite, amigos, que noite. Estivemos plexando ata as 4 da mañá.